O Concello de Meis volve verse afectado pola falla de facultativos sanitarios no seu municipio. A ausencia do pediatra e do médico do Centro de Saúde de Paradela súmase agora a súa doutora sustituta, deixando o centro sen asistencia médica nin onte nin hoxe. Desde onte e hoxe non temos médico, non sabemos o que vai a pasar o día de mañán. En principio que sabemos, non nos enteramos por un cartel que puxo a enfermeira que está no centro de saúde. Desde os Sergas a nós non se nos informou de nada e onte lle mandamos un requerimento novamente aos Sergas para que nos expliquen o que está a acontecer, cal vai a ser a solución, porque polo que sabemos o facultativo titular dese consultorio ten unha baixa que se prevé de larga duración, para que nos conten que van a facer e ata agora, pois como sempre, non tivemos resposta. No centro sanitario colga un cartel coa frase "Se te vas a poñer malo, que sexa por pouquiño", unha protesta dunha veciñanza a que tampouco se lle comunicaron as alternativas a este peche. Pois como di o cartel, non poñerse mal, e se poñen mal, poñerse pouquiño. A ver, o que fan é, se hai algunha urxencia, pois teñen que ir aos servicios de urxencia, ven a Cambados, se pola tarde, ven a Pontevedra, ou senón terán que vir aquí ao Centro Médico do Mosteiro. Segundo a alcaldesa, esta situación de abandono e falla de comunicación por parte dos Sergas non é nova. Advirte que seguen sen atopar unha solución ao servizo de pediatría na localidade. Cando me chamou o xerente dos Sergas e me decía que íbamos estas 3 semanas, o sea, a pasada, esta e a que ven, ter unha solución provisional, que esos determinados días que non estaba a pediatra, pois que os nenos que podían ser atendidos polo médico de atención primaria, pois xa temos exemplos de nenos e de nenas que os médicos de atención primaria se negan a atendelos porque dicen que non son competentes para facelo e que non é a súa obriga. Entón, pois, os pais se ven obrigados a leválos a Pontevedra a urxencias. Marta Giraldez tamén respondeu ao xerente do Hospital do Sanlés, quen explicou que a falla de facultativos nos centros médicos débese ao alto porcentaxe de baixas e non a unha mala planificación. Isto, pois, como se dice comumente, é unha excusa de mal pagador. Hai médicos máis que suficientes, o problema é que non fixeron unha boa planificación e que ademais que os facultativos que teñen para a sustitución están en precario. Se lles paga pouco, se lles manda cada día a un sitio distinto e a planificación non é boa, porque, xa lle digo, en Paradela tuvemos luns e martes unha médica e miércoles e xoves non, porque a mandaron a outro sitio. A planificación non está sendo boa. O goberno local xa mandou un escrito á Consellería exixindo unha explicación. Piden solucións e advirten que non van a parar ata que se dignifique a sanidade en Meis.